por favor! Aínda que nun principio a causa da morte parecía un ataque ao corazón, o exame forense revelou a presenza dunha elevada dose de estricnina. Acúsame, teu irmán. Fágame caso. Nestes asuntos sempre hai cartos polo medio. Iso non quere dicir que fose Moisés. Non me pidas que sexa razoable, Pablo. É meu irmán. Quería poñer unha conferencia coa Habana, coa Sociedade de Fillos de Celavella. Imos axudar Moisés. Non sei como, pero imos axudar. Xa levo 5 anos en velo. Moisés levas de perder. Se ninguén o axuda, Moisés está perdido. Así que terei que embarcar para Cuba canto antes. Gracias, gracias. Antes de rematar, queremos agradecer a vosa presenza nesta reunión. Hoxe, un ano máis, estamos aquí non só polo nomeamento da nosa madriña social, senón tamén para renovar o noso vínculo de irmandade. Sí, digo ben, porque, ante todo, somos irmáns. Todos nós deixamos atrás familia e amigos, as casiñas de pedra e os verdes prados da nosa querida Celavella. Todos nós tamén atravesamos o mar na procura dunha nova vida. Esperanza, traballo, prosperidade son os froitos do noso generoso esforzo. E iso é tamén o legado que, con lexítimo orgullo, lles podemos ofrecer aos nosos fillos. Case todos eles naceron aquí. Naceron aquí na Habana, pero levan no seu peito a mesma saudade. Celavella, o noso lar, o camposanto dos avós. Viva Celavella! ¡Un médico, por favor! ¡Un médico! Celavella na Habana. Supoño que a noite non faltarás. Sabes esa é meu irmán na película? Seguro que sí, Matilde, xa verás. Vai sobre a festa anual da Sociedade de Emigrantes. E, polo visto, sae toda a xente da vila que marchou a Cuba. Daquela non faltarei. Xa hai 5 anos que mi padre e máis eu non vemos a Moisés. A min pásame igual, Matilde.
Onde vai que non vexo ao meu cuñado Baltasar? El sí que é un home como Deus manda. Non me extrañaría que chegase a ser alcalde de Cuba. Da Habana, en todo caso. Ti con tal de quitarlle méritos. Non é iso, muller, pero... Pareceche que nacín onte. Crees que non me dei de conta? Ti sempre o miraches con malos ollos. Porque consegue o que se propón sen tantos reparos. Niso leva razón. Que queres dicer, É que Laurano estará impaciente por ver La Habana outra vez, non? Sí, xa me tarda. Sei que está moi cambiada, moi moderna. E como sabe tantas cousas, dalo? Teño ali un compadre, o capitán Vargas da Policía Cubana. Escríbeme de cando en vez. Vai ser unha película moi bonita de ver. Xa pode. Por algo pagamos 10 pesetas. Sí, muller, pero vai estar aquí toda a vila. Que máis, que menos, todo o mundo ten algún parente emigrado. Sí. Lástima o do señor do Pico. O señor do Pico. O presidente da sociedade. O cormán de Dona Elvira, non sabes? Polo visto, morreu dando un discurso e na película vese como... Vaya, como pasa a mellor vida. Pois eu nin morta perdía de ver a película. Pero ben sabes que son unha mandada. A ver o que di a señora Otilia. Seguro que che deixa ir, muller. Non che sei, últimamente... Queres que fale con ela? Ti, coa señora Otilia. Por ti fago ese esforzo e o que faga falta, Doriña. Xa, por min. É claro, non ten nada que ver co cine, as escuras, os dous ben xuntiños... Miña rula. E aproveitado, que son aproveitado. Muller, que eu non podo ir ao cine. Non, Non. pois mellor. Teño garda no costel. Pero despois podo vir por aquí, para que... A que? Para que vai ser? Para que me conte a película. Que máis eu, xuntiños, sin ninguén que nos moleste, xa sabes. Dora! Ai! Que estás facendo? Eu nada, que estaba pechando a porta porque entra unha viruxa. Pois ten cuidado coa viruxe. Non colles un catarro, porque con esas cousas xa se sabe. Sí, señora. Mellor non tentalo demo. Que o que xoga con lume acábase queimando. Non, señora, eu non xogaba con lume. Era que... Iso espero. Que teñas un pouquiño de cabeza. E anda, pónteme a traballar. Señora Otilia, queríalle facer unha pregunta. Vai ir vostede ver a película? Si, vou. Quero ver por última vez o señor do Pico. Home tan bo como a él nunca houbo en Celavella. E nunca o haberá. Deus o teña na súa gloria. Amén. Mire que lle digo. Disimula a pregunta, pero que eu... Podería ir con vostede? Fregache a louza. Pasáchelo o pano. Sí. Todo feito. Ben, pois anda, vaite preparando. E abrígate ben. Damo de gravata. E ti que? Ainda imos chegar tarde á película. Como quere que pense agora na película? Acaba de chegarme o último disco de Foxtrot. De fos que? Foxtrot. É como swing ou charleston. Música para bailar. Xa bailarás outro día, anda, vaite cambiar. Deixe. Tanto rebumbio coa película e total para qué? Para ver o fillo de fulano. Eu subo ao cine para ver actores, estrelas, aventuras. Desde logo, a festa dos fillos de Celavella non debe ser gran cousa. Se Álvarez aínda fose o tesoureiro, nunca che falei de Álvarez. Sí, 100 de veces, mi padre. Un argalleiro de moito nabo. Éramos coñecidos en toda a comarca. Álvarez e Pombo, famosos polas nosas trasnadas. Unha vez, pola festa da patrona. Roubaron todos os santos da igrexa. Tirámonos ao río, todiños. E outra vez, pola noite de San Xoán, había unha viúva. Mi padre, aínda vai chegar tarde a película. Sí. Espere. Onde puxen os cartos?
Non nos deixarían a casa. Non che sei, miña filla. Pase, pase. Cobra tamén o seu, Leocadia. A mandar. Gracias, don Pablo. Despois devolvollos. Sí, claro, non te preocupes. E que? Ven para ver o curmán da súa nai? Mais ben por curiosidade. Non todos os días se pode ver xente que está a miles de kilómetros como se a tiveses diante. Sí, entramos. De veces, por ver o teu irmán, non? Sí, xa levo 5 anos en velo. Leo as súas cartas unha e outra vez. Xa sei de memoria. Entramos. Sí, entramos. Xa empeza, mi padre, xa empeza. Mire, aí estive eu pasando calor. É que é bonito, eh? E que praias? Non é unha praia, é un estanque. Ai, que emoción, señora Otilia, mire para aí. Un negro. Pero que negros son. Se non é un negro, muller, está moreno do sol. Iso é o Centro Galego. O da cúpula? Non, non, ese é o Capitolio. Mire, vela aí o malecón. Unha gran cidade. Sí, de todos eses sitios fala Moisés. Mire, mi padre, ahí está Moisés. Onde viches? Ahí está mi padre. Aí está o señor do Pico, o curmán de dona Elvira. Ai, que boa planta, mi madriña. E parece un home de xenio. Moisés! Mire, señora Otilia, é Moisés. Ai, que non iba a dicir. Que guapo está. E mesmo parece que este aquí. Mirou para min. Ai, vaya, para nós. O señor Álvarez o dos Castros, o seu amigo da infancia. Calquera diría que somos da mesma quinta. Xa non está para gabear polas cereixas. Baltasar! Diches el Laureano. Aí está meu cuñado, mira. A muller é no caso. Esta non lle ten nada que agradecer a Deus. Miña pobre. Parece pouco ser filha de quen é, señora Otilia. Levaría eu por unha mano deses. Eu teño que mostrarlle, se cala un pouco, regalo-lle un.
E non nos pon dicir quen gañou. E ti que che importa? Ai, volveu mirar. Mirou para min. Menudo soño ten teu irmán. Bo, Desa quen sair. Parece que o seu amigo se leva moi ben con Baltasar. E non é de extrañar, cando o cuñado de Leocadia era o presidente da sociedade, Álvarez levaba as contas. Se lle digo a verdade, a min o tal Baltasar nunca me chistou. Pero que lle queres, son cousas da familia. O pai da rapaza tampouco está mal. Ese fíxeme minas vellas. Porcelavella. Un peso pola señorita Prada. Quen aposta? nesta casa non se xoga, Laurel. Espere a ver. Agradeza a súa muller, aforroulle un peso. Vaya, a estes afectorías a calor. Ai, que bonito, señora Otilia. Que ben se vive na Habana. Era un home dos que non quedan, Dora. Ai, que pena, cando yo diga a dona Elvira. Quería o señor do Pico como se fose un irmán. Ai, que pena, que pena. Acougue, señora, a todos nos chega o día. E o señor do Pico era un home maior. Era así, pero víaselle tanta vida. Doente non parecía, non? Ai, Jesús. Mire, señora, ten que pensar que o pobre finou, sí, pero sempre estará vivo na película. Dora, non digas parvadas. Disimule, señora. Anda, imos para a cama. Dora, di sempre a cama, oiches? Sí, señora, claro que sí. Pois foi unha pena do señor do Pico, pero levei tanta alegría de ver a meu curmán Moisés. A pouco máis non o coñezo. Está feito un home. Sí, mi padre, todo un home. E vese que está prosperando, que as cousas llevan ben, non lle parece? Todo canto dicían as cartas era verdade. Moisés nunca mentiu. Seino, pero tiña medo de que se axerase un pouco, para non preocuparnos. Ai, que contenta estou. Tesoureiro, nada menos.
Sempre se lle deron ben as contas. E acabarás, Paquiño, é para hoxe. Xa vou. Viches que elegante. Ben, muller, ben. Cousa fina. Ese traxe ha de valer unha fortuna. E non me extrañería que tivese un coche deses modernos e unha casa grande con 20 criados. Criados negros. En Cuba des que os hai a moreas. E ben se ve que o meu cuñado aló é un home principal. Ou non? Sí, muller, sí. Entón, eu sempre o dixen. Baltasar é o único home da familia con ollo para os negocios. E non acabarás nunca, Paquiño. Se aprenderas! Como que non é para tanto? É unha desgracia. Que vai ser da vida desa pobre muller? Casar preñada dun moinante como ese. Abelino. E quen vai ser? Pauliña é unha muller decente, non como ese amigo teu, que anda todo o día por aí sabe Deus con cantas. Tampouco te poñas así, é que eu non fixen nada. Pero deféndelo, e non ten perdón. E por riba non se quería facer cargo. Tivo que ir o pai de Paula a falar con el, pero puxo dereitiño como un fuso. E de canto... Xa pronto se vai notar a barriga. De 2 meses. 2 meses? Señora Otilia, Mira, Dora, eu... non fai falta que disimules, que xa vin a ese moinante. Ou tamén me vas dicir que é a Viruxe. Non, señora. Paréceme a min que a Viruxe hai moito tempo que entrou aquí, non? Por Deus santo, Dora, que pouca cabeza. E agora que vas facer? A ver, contame. Pois... eu pensaba ir para a cama. Pensaba. Se pensaras non andarías facendo o que está claro que fixeches. Sí, señora. Mira, Doriña, a estas alturas eu non me vou meter se ese rapaz é bo ou non é bo para ti. Ai, non? Non. A verdade é que non sei o que lle viches. É un pouco lambón. E ás veces ten a man un pouquiño lixeira, pero no Pero fondo... non quero explicacións. O único que quero é que formalicede a vosa relación. Non quererá dicir que... Que casedes? Pois sí, tamén. Pero primeiro é o primeiro. Así que dille a ese badulaque que veña a falar conmigo para poder sair contigo. E mañá mesmo, eh? E agora, a dormir. Que xa é moi tarde, veña. Non che convén. Dentro de 15 días. Cando chega lá ese barco? Non me faga reserva. Bos días. Deixo estar. Perdón. Gracias, señorita. Un cliente. Non, unha xestión. Xa che contarei. Bonito día, eh? E que? Que che pareceu o meu irmán? Tiña tanta luz neses ollos. Nas cartas xa dicía que todo ia ben, que ia para diante. Pero outra cousa é velo con estes ollos. Que? Non falas nada. Escoita, Matilde. Estou tan contenta, Pablo. Moisés para min sempre foi como... Non sei. Xa de cativo traballaba como un burro axudándolle a mi padre para que na casa non faltase de nada. Por iso marchou. Unha boca menos que alimentar, dicía el. Que pasa, Pablo? Matilde, teño algo que contarche. Pois fala. Estás preocupado polo do señor do Pico? Algo ten que ver, sí. Nunca se sabe cando chega a nosa hora. Neste caso, alguén escolleu o momento. Polo visto, o señor do Pico non morreu do corazón. O xornal pon que foi envenenado. Envenenado? Así é. Pero o señor do Pico finou xa hai un mes. Como é que ven a noticia agora? Porque onte comezou o xuízo. E sabes de quen foi? Matilde, Sí. acúsame a teu irmán. Moisés.
Isto non pode ser. Hai un mes, durante a festa anual da Sociedade de Fillos de Celavella, faleceu o presidente, don Eleazar do Pico. Aínda que nun principio a causa da morte parecía un ataque ao corazón, o exame forense revelou a presenza dunha elevada dose de estricnina. Non o podo creer. Non podo creer que sospeiten de Moisés. El nunca veselle nos ollos, na cara. Non sería quen de matar unha mosca. Supoño que non. Iso ten que ser un erro, Pablo. Se cadra, Matilde, pero hai probas. Probas. O veleno. Atoparon estricnina no cadáver. Iso non proba nada. Calquera yo puido dar. Calquera non. Polo visto, apareceron restos de estricnina no viño do señor do Pico. Iso non quere dicir que fose Moisés. Nin eu digo iso. Pero foi el quen lle serviu o viño. Hai testemunhas. Varios membros da comisión directiva da sociedade confirmaron este extremo, o que levou á detención de Moisés Carballo. Continúa, Pablo. Está segura? O que levou á detención de Moisés Carballo como presunto asasino do señor do Pico. Se eu non é por min, Pero é que non sei que démolle entrou a señora Otilia con que temos que formalizar o noso. E despois, casar. Casar? Sí, pero o primeiro é o primeiro, dixo. É o coxenio que ten. É que cando se lle mete algo na cabeza non son quen de levarlle a contraria. Xa. Daquela que dis. Muller, eu... Con ter o teu consentimento, eu xa estou contento. Ao fin e ao cabo, o que importa, non? O que nos queiramos. Total, xa levamos unha chea de tempo así, sen lle pedir permiso a ninguén. Claro. E a que a ten que aturar son eu. E ti como unhas Pascuas. Tampouco te cabes que tes días, Vai, era xo que me faltaba. Veña, Roliña, non te alborices. A ver, que queres? Que fale con ela? Pois ti mandas. Mañá pola mañá falo con ela. Contenta? Mañá mesmo. Pola miñanciña cedo. E logo, por que non agora? Porque teño que ir ao cuartel. Marcho, que chego tarde. Pero de mañá non pasa, Espera, Pablo, repite iso. O qué? O da inimizade, repíteo, por favor. Sí. Fontes de investigación apuntan a unha inimizade persoal entre o presidente e Moisés Carballo como móvil do crime. Iso é absurdo. Na anterior elección, o acusado aspiraba á presidencia, pero tivo que ver como por unha escasa marxe a comisión se decantaba pola candidatura do señor do Pico. Sí, pero Moisés non lle quería mal. Sábelo polas cartas. Na última carta di que o propio señor do Pico ofreceulle o posto de tesoureiro. Aquí tamén o di. Non ten sentido. O novo presidente ofreceulle o cargo de tesoureiro, pero, segundo opinan algúns membros da comisión directiva, este xesto conciliador non fixo máis que aumentar a xenreira de Moisés. Mentira. Matilde. Moisés pode ser testán, orgulloso, o que ti queiras, pero non ten mala fe. E, ademais, matar a sangue frío por tan pouco. Hai algo máis. Algo máis? As contas da sociedade presentaban serias irregularidades. E malia que non trascenderon os detalles da investigación, espérase que o fiscal lle imputa a Moisés Carballo os delitos de desfalco e malversación de fondos. Pois está ben claro. O señor do Pico pillou na hallada, coas mans na caixa. E Moisés non o pensou dúas veces. Muller, iso aínda non se sabe. Alma cándida. Fágame caso. Nestes asuntos sempre hai cartos polo medio. Por iso eu levo punto por punto as contas do Eldorado. Sí, non vai a ser o demo. Ai, nunca se sabe.
Nunha cousa ten razón. Moisés levas de perder. Non me gustaría estar na pel de Indalecio. Como leva? Se cadra ni non sabe. Antes ou despois acabará por sabelo. Meu pobre, que vergonza. Que un fillo teu mate por xenio aínda. Pero que o faga por ladrón. Ladrón. Confía na xustiza. Se Moisés non o fixo, seguro que topan o verdadeiro culpable. É cuestión de tempo. Se fose teu irmán, confiarías. Intento ser razoable. Teño que facer algo. Se ninguén o axuda, Moisés está perdido. Así que terei que embarcar para Cuba canto antes. Matilde, iso non é posible. Non me pidas que sexa razoable, Pablo. É meu irmán. Cando chegaches estaba falando co porto de Vigo. O próximo barco sae dentro de 2 semanas e tarda máis de 20 días en facer a viaxe. Xa non chegaríamos a tempo. Tranquila. Imos axudar a Moisés. Non sei como, pero imos axudar. Desde aquí? Algún xeito ten que haber. Poñerémonos en contacto coa Habana, co seu abogado ou con quen sexa. Sí, Pablo, pero as súas chamadas custan moitos cartos. Esquece os cartos, Matilde. Agora o importante é que solten a teu irmán. Palmira, quería poñer unha conferencia coa Habana, coa Sociedade de Fillos de Celavella. Canto pode tardar? Está ben, espero. Laureano dixo que tiña un amigo policía na Habana. Perfecto. Ti vai falar con el. Eu intentarei contactar con Moisés. Vémonos no Eldorado. Aquí ten. Xa verá que maravilla. Sempre tan falangueiro. Isto pasa por confiarlle os cartos a calquera. Ese Moisés non o digo por mal, pero sempre foi un badanas. En cambio, o meu cuñado Baltasar... Acabamos. Con el as cousas estaban en boas mans. Se aínda fose el o presidente, non pasaba esta desgracia. Home, Matilde. Bos días. Bos días, Matilde, como estás? Debes de estar moi preocupada, non? Importaríalle que falásemos en privado. Muller, hai confianza, non te preocupes, o que fales non vai sair de aquí, Queres non é tomar un verdade? café? Non quero, non. Non son familiar seu, son Pablo Veiga, abogado. Sí, xa sei que o señor Carballo xa ten abogado, pero preciso falar con el. Pois con que nos represente. Desculpe, é que é moi importante. Se non recordo mal, dixo que tiña un amigo policía na Habana. Vargas, o meu compadre. Cantas pasamos xuntos. Por que o preguntas? Se cadra pode axudarnos. Vargas? Sí, supoño que terá información de primeira man e pode manternos ao tanto. Agradeceríalle moito que o chamase Laureano. Igual non serve de nada, pero é o único contacto que temos na Habana. Como está o teu pai? Creo que aínda non sabe nada. Nin falta que fai. Tranquila, Matilde. Poñereme en contacto con Vargas. Bos días, Leocadia. Boas, don Pablo. Ana Matilde, por aquí. Está no despacho falando con Laureano, pero non sei se será vostede ben recibido. Polo visto era algo moi persoal. Don Pablo, conseguiu falar con el? Non, Xa. E co abogado? tampouco. Laureano? Vai poñer agora a conferencia. Que conferencia? Laureano, onde demos vas chamar? Palmira, poderíame poñer con Cuba, coa Comisaría Central da Habana, co Tenente Vargas. Como que a Habana? Pero ti pensas que nos choven os cartos? Diso nada, non penso calar. Se queres falar co teu amigo, escríbese unha carta. Ou é que pensas deixar o teu fillo sen comer en todo o mes? Leocadia, non te preocupes. O gasto vai pola miña conta. Sí? Moi ben. Gracias. Sinto. Hai que esperar. E ti que andas de intermediario? Xa me podes ir explicando a que ven todo isto, Esperar. Non podemos facer outra cousa. Só esperar. Nada de compadecerse.
Antes hai que esgotar todas as posibilidades. E cal nos queda? Pois investigar o caso nós mesmos. Temos os datos do xornal, non? Sí, que foi acusado de asasinato e desfalco. E con iso que facemos, Pablo? Comezar. Por exemplo, sabemos que hai testemunhas do asasinato. A xente da sociedade. Sí, os que declararon contra Moisés. Seguramente os amigos do señor do Pico. Pero é Cartelle, o da directiva. Diz que era moi amigo de Moisés, non? Sí, iso dicía él nas cartas, pero... Ben, pois temos que falar con alguén que o coñeza. A él e os da directiva, para saber se alguén ten algo en contra do teu irmán. Boas, don Pablo. Hola, Matilde. Hola, Paquín. E logo está o do Beleno. Se teu irmán non o fixo, alguén tivo que poñelo na copa do señor do Pico. Que falan da película? Nunca vira morrer a ninguén de verdade. Paquiño, isto é cousa de maiores. Xa, se estivesen os rapaces da escola seguro que quedaban parvos. Mágoa que mi madre non me deixase volver a poñer. E para que querías ver outra vez? Ah, fago sempre que podo. Cando volo a mirar, collo detalles que de primeiras non vira. E é divertido. Detalles? Claro, na película pode haber indicios. Paquín, tela por aí. A película? Non. Deulle a mi padre a don Fernando. E sabes onde vai don Fernando con ela? En Vilanova, supoño. Sempre collo o tocar e leva ya ali para cá proxecta. O tocar saiu hai media hora. Co coche aínda podo coller polo camiño. Vou contigo. Non. Ti queda aquí a ver se averiguas algo dos fillos de Celavella ou que sexa. Está ben. Vémonos dentro de 1 hora ou 2. Bos días, don Pablo. Boas, Matilde. Boas. Está seu pai? Agora mesmo non. Tiñas que falar con el. Sí, quería preguntarlle por un amigo seu, Álvarez. Don Pablo, mais eu estamos investigando sobre a morte do señor do Pico. Xa escoitei o do teu irmán. Sinto moito. Calquera información que teña pode ser de axuda, así que se lle ocorre algo. De Álvarez? O que sexa. O único que sei é que era o anterior tesoureiro. E que non lle sentou moi ben que o teu irmán o desbancase do posto. Xa. Pero iso será mellor que te preguntes a mi padre. Falan bastante a miúdo. Moi ben, gracias. Daquela volverei cando estea el. Matilde, ocórreseme unha cousa. Non sei se é de moito interese. O que sexa, don Inés. Ao parecer o señor do Pico morreu envenenado con estricnina. Ese é un veneno moi potente. Eu teño en pequenas doses para as doenzas de estómago. Pero en doses elevadas tardan minutos. Como moito media hora en causar a morte. Iso coincide. O señor do Pico tomou viño envenenado o mediodía e morreu pouco despois. En fin, desta vez non che podo ser de moita axuda. Sinto moito. Gracias de todos os xeitos. Dígalle a seu pai que pasarei a falar con el. Mire, don Pablo, non podo deixar que Paquiño perda o tempo coa película e os deberes por facer. Crees que con 5 pesetas Paquiño estaría disposto a facer os deberes máis tarde? Con 5 pesetas... Non sei, xa sabe que despois non rende na escola e nós teremos que recoller o proxector e... 10. Paréceche ben. Para cubrir gastos.
eu, don Pablo. A que ven tanto interese pola película? Porque non será para que Matilde vexa por última vez a seu irmán. Simple curiosidade. Xa, claro. Paquiño, vais a poñer unha película, neno? Laureano, conseguiu falar co seu amigo? Falei, sí. Pero sei que a policía cubana non ten máis pistas que as que saen no xornal. Logo non sacou nada en limpo. O único que me dixo maiores é que o abogado de Moisés ten todo un historial de casos perdidos. E que o pobre rapaz está contra as cordas, a non ser que apareza unha prova nova. Pois a ver... non lle diga nada a Matilde de que aluguei a película. Non ten importancia, pero ela é moi mirada para estas cousas. Non se preocupe, don Pablo. Falarei con Leocadia. A señora Otilia está no salón. Xa vou. Non hai apuro. É que non sei a que estás esperando. A modo é que un home que traballa necesita tomar un grolo de cando en vez. Tío, que pasa? Que non ten o que hai que ter para pedirlle permiso á señora Otilia. Sen faltar, O que pasa é que non me queres. Veña, Roliña, non te poñes así. Eu non teño que hai que ter. Vas ver ti, agora mesmo falo con ela e deixo as cousas claras. En serio? E logo non. Agora mesmo? É para que agardar? Ai, que ben, que alegría. Señora, disimule, señora, todo mañado. Aquí está Blas que quere falar con vostede sobre... xa sabe. Así que deixos para que falen. E onde está? Pero será... Un desgraciado, iso é o que é. Pero ti non te preocupes. Ese vaise responsabilizar polas boas ou polas malas. Como que me chama Otilia. Eudora. Que? Algo interesante. E ti? Falei cos que puiden. Pombo non estaba na botica e Inés sabía pouco de Álvarez. Que pasa? Viches algo? Non sei. Hai algo que non encaixa nesa escena. Algo extraño. O que? Non sei. Mira, aí está Moisés servindo viño. Esa debe ser a copa na que atoparon o veleno. Parece que discuten. Parece. Sei que a Moisés non tiña moitos amigos. Inés dixo que Álvarez tampouco lle tiña moito aprecio. Paquiño, para. Que pasa? Iso é, a camisa de Baltasar. Que lle pasa, Pablo? Pódeselle dar para atrás? Sí. Agora a modo. Para. Ves? Aquí está a camisa luxada. Non o entendo. Paquiño, dalle un pouco máis atrás. Por aí. Fíxate, esta é a primeira reunión. Aí a camisa está limpa. Que quere dicir? A ver, houbo dúas reunións. Na primeira ten a camisa limpa. E na segunda está luxada.
Se manchou a camisa durante a comida. Iso quere dicir que a segunda reunión foi despois do xantar, e non antes, como aparece na película. Paquiño, pode ser iso? E non vai poder. Tivo que ser cando a montaron. Xuntaron as dúas reunións e despois puxeron a comida. Iso quere dicir que a película está desordenada. O que non sei é onde nos leva todo isto. Eu unha vez puxen unha película desordenada e non se entendía nada. Primeiro mataban a un e despois o morto casaba cunha moza. Quere que lle diga onde nos leva isto? A que Moisés é inocente. Onde está teu pai? No concello. Vamos. Espera, Matilde. De que falas? Inés dixo que a estricnina fai un efecto moi rápido, non o ve? Ajá. Se o veleno estivese no viño que lle serviu Moisés durante a comida, do Pico morrería moito antes, durante a segunda reunión. Exacto. É inocente. Por favor, chame ao seu amigo da Habana. Que quere que lle diga? Que fale co xuiz, co abogado, con quen sexa. Que intente conseguir un aprazamento. O xuizo non lle queda moito e temos que salvar a Moisés. Pero que pasou coa película? Estaba desordenada. O señor do Pico tomou o viño horas antes de morrer. Aí non podía estar o veleno. Xa, pero atoparon resto na súa copa. Iso é porque alguén quixo inculpar a meu irmán. Laureano, por favor. Ten que axudarnos. Intentarei, non? Gracias, Laureano, de verdade. Espera das más. Como que non conseguiu deter o xuizo? Dis que o xuiz non quere saber nada. Pero se temos a prova de que non foi el. O da película parecelle un indicio moi feble. Di que non vai deter o proceso por tan pouco. Xa. Segue estando a copa de veleno e cree que esa é a prova suficiente. Sinto, don Pablo. Vou no chamar eu. Eu non o faría. Está molesto comigo. Aí sí, aínda por riba. Debe de ser desde que o fixeron comisario. Dixo que nin se me ocorra chamar de novo por este asunto. A non ser que lle dé a outro culpable. Outro culpable? Todos os policías son iguais. Hai algo máis, don Pablo. Conte. Polo visto, xa non queda tempo. O xuízo está visto para sentenza. Carta de Moisés. A ver, co que tardan en chegar. Meus queridísimos pai e irmá, queira Deus que a presente os atope con moita saúde e sírvanse perdoar que non lles escribise antes. As cousas por aquí andan un pouco revoltas. Xa saberán a triste noticia da morte do señor do Pico, que a todos nos causou grande aflicción, a min sobre todo, que por mor de traballar na sociedade cheguei a respetalo como a un segundo pai. Non mo tome a mal, mi padre. Pois dis que non se levaba moi ben. Moisés non mente. Nunca mentiu. Non quero preocupalos, que xa bastante terán coas súas cousas. Pero ao cabo han sabelo, e prefiro que sexa pola miña boca. Hai un tempo, estaba eu revisando as contas e fun topar con que había unhas partidas que non aparecían por ningures. Sendo así, falei co finado señor do Pico e deuse o caso de que non atendeu a miña súplica ou poida que preferise resolver este asunto pola súa man. O conto é que agora está morto. En paz descanse. Eu temo o peor. Sen a súa palabra non vexo maneira de demostrar que esas partidas foron subtraídas antes de que eu chegase ao cargo, nin de saber quen foi o desaprensivo, que é algo barrunto. Pero non podo dicir nada que non teño probas e non sería de boa lei. Antes de que chegase ao cargo. O tal Álvarez era o tesoureiro e Baltasar o presidente. Un deles puido quedar cos cartos e logo matar o señor do Pico para que non o descubrisen.
Ser non é mal móvil para un asasinato, pero de aí a demostralo. Ten que ser. Matilde, verás... Moisés non mente, Pablo. Nunca mentiu. Un deles quere botarlle as culpas e eu teño que saber quen é. Así que temos que falar con Pombo, con Leocadia. Son os que mellor coñecen a eses dous. Veña, imos. Oh, sí. Pablo, sabes se Laureano puido falar co comisario? Non, aínda non. Vamos, que non hai tempo que perder. Dora, Doriña, deixa que chego a mamá. Non falas nada. Eu sei que tes que estar anoxada, pero non falares ti. Deixa que te explique. Non! Xa me quedou ben claro. Ai, Doriña, canto te quero. Ai, Doriña, Doriña. E cando tes que poñer a cara por min, non me coñeces de nada. Eu íalle pedir permiso, pero así de súpeto... Mira, mañá, sen falta, falo ca señora Otilia. Xa o podemos ir celebrando, eh? Exactamente, que queres saber? Exactamente non sei. Todo o que me poida contar. Que clase de tipo é, a que se dedica, en que negocios anda. Álvarez anda onde haxa cartos. Sempre foi un tipo listo como un allo. Polo visto, últimamente fixe un capital e está mirando a maneira de sacarlle proveito. Parece que está ao tanto. Falamos de cando en vez. Falan. Vostede anda en tratos con el. Sí, en negocio lle a compra dunhas terras. Terras, aquí na vila. Pero eu non saco tallada de todo isto, eh? Nin gaño nin perdo. É un tributo á nosa bella amizade. Conforme. Busca como investir a fortuna que Álvarez fixo aló, non se sabe como. De calquera maneira, abogado. Con Álvarez nunca se sabe por onde pode sair. Dis que o seu cuñado medrou moito. Non o sabes ti ben. Eu sempre lle digo a Laureano que debería aprender de Baltasar. Chegou a Cuba sen cadela e agora rexenta o café do Centro Galego da Habana. Vaites, e de onde sacou os cartos para montar o café? Muller, eu tanto non che sei. Pero sei que dun tempo a esta parte fixo un capital. Mesmo está comprando terras. Así que dun tempo a esta parte. Moito preguntas. Por saber. Xa. E esas terras marcounas en Cuba? Mira, de non ser polos cartos de meu cuñado, agora non se construiría un novo hospicio da vila. Eso non pregunta yo a don Tomás, que o sabe mellor que a min. Leocadia, só preguntaba. Pois en vez de preguntar tanto pola miña familia, igual te deberías preocupar máis pola túa. Iso fago. E Moisés non é ningún asasino. Ben, seguro non digo que non, pero por moitos cartos que gasto o teu xefe... De que fala? Do alugueiro da película, as conferencias, o pago polo uso do almacén, que aínda que lle fixésemos rebaixa, o proxeccionista... Oxalá non cho quite do soldo. E cos cartos que gañou foi mercando leiras aquí, na vila ou nos arredores. Pódelo saber. Igual que Álvarez, outros emigrantes puderon facer o mesmo. Pablo, iso levase facendo toda a vida. Pero a min só me interesan as compras recentes. Así e todo, non será fácil. Os cambios de propiedades son contratos privados. E como no caso de Pombo, pode haber intermediarios, testamenteiros, eu que sei. Intento. Pregunta. Algún agrarista poderá che contar algo? Por favor. Non sei. Moitas gracias. Pero non che prometo nada. Dora, que estás facendo? Deixa iso agora mesmo no chan. Desde logo, é que non das unha dereitas, no teu estado. Como para ter unha desgracia. Anda, senta aí que quero falar contigo moi seriamente. E escóiteme ben, porque non cho vou repetir.
Non quero verte nunca máis collendo pesos nesta casa, entendido? Pero, señora Otilia, Nin entón... peros ni nada. E que conste que o fago por ti. E polo neno que vai vir. Que neno? Mira, Dora, comprendo que non queiras airealo, pero... Ben te escoitei dicirlle a Blas que estabas de 2 meses. Eu? Non, señora Otilia. A que está de 2 meses é a miña amiga Pauliña. Pauliña? Sí, a moza de Avelino, non sabe, a filla do ferreiro. Ai, santo Deus, filla, que alegría. Pois non crea, que ten bastante desgusto. E con razón. Traer un fillo a este mundo é algo maravilloso, pero cando se fan as cousas como hai que facelas. Sí, señora. Daquela, por iso quería que Blase máis eu... Esquece, o sea, non é necesario. Como que non? Era che boa. E se venlle pedir permiso se me quere volver ver o pelo. Ademais, sabe o que lle digo? Que xa se pode ir apurando, porque se non busco outro, que xa non estamos para esperar toda a vida. Leocadia non quixo contar nada. Só que o tal Baltasar fixo un monte de cartos dun tempo a esta parte. Algo parecido ao que lle saquei a Pombo. Pablo, non che dei as gracias por todas as molestias. Non tes que agradecerme nada. Nada. Despois de todos os cartos que levas gastado no do meu irmán, e nin sequera sabemos se iso vai solucionar algo. Que che pasa? Que pasa, Pablo? Matilde, escoita. Non van soltar a Moisés. O xuíz non pensa deter o proceso. Non, pero iso non pode ser. A película demostra que Moisés é inocente. O caso está visto por sentenza. Díxomo Laureano esta mañá. Non che contei porque non serviría de nada mentre houbese unha esperanza. Sabemos que alguén roubou nas contas dos fillos de Celavella e que eses dous andan mercando terras. Iso non demostra nada. Eu quería pensar que non. Quería pensar que todo estaba amañado, pero xa o sabía. Matilde, veña, non desesperes. Se cadra ainda hai unha posibilidade. Tomás vai intentar axudarnos. Disimule, señora Otilia. Veñolle pedir o consentimento para falar con Dora. Aquí presente. E ser mozos como é debido. Eu, sabe, quero polo dereito e polo revés quero que lle vaya ben. E por iso quero formalizar se vostede consinte. Non, así non. Cabo Blas Pizarro. Dora e Meixou somos mozos. Logo saio fume de carozo antes de que me dé unha patada no cu. Todo un negocio. Álvarez merca leiras que, desde logo, non ten intención de traballar. Despois da lei de redención dos foros, moitos intermediarios como el aproveitan para mercar terras a baixo prezo e deixalos labregos sen nada. Despois, véndenlle estas leiras a xente con diñeiro. Un negocio turbio. Pero moi rendible. Sobre todo se tes diñeiro para empezar. E a estes, polo visto, sóbralles. Estes? Andan os dous, Álvarez e Baltasar Leirós. Case que compiten a ver quen gasta máis. Baltasar Leirós leva o café do centro galego. Pois moito café teñen que tomar en Cuba. Xogo algo a que coinciden as cifras. Que cifras? As do desfalco e as das compras das terras, non sei. Logo, que máis quere, don Pablo? Unha proba. Non de que roubaron, senón de que mataron.
Na Habana queren un culpable, non sei como llo imos dar. Eu podo seguir preguntando. Deixa estar, Tomás. Non hai tempo, queren esa proba xa. Daquela rezarei por Moisés. Non desesperes, Matilde. Non desespero, don Tomás. Vamos, don Pablo. Onde? Buscar a proba. Se non envelenaron a comida, porque o veleno tarda moi pouco en facer efecto, tivo que ser despois. Na segunda reunión. Só puido ser na segunda reunión. A partir de aquí. Ten que haber algo. Ten que haber algo. Seguro. Aí, nesa cunca. Seguro que aí estaba o veleno. Viches algo? Está ben. Paquiño, pódela poñer unha vez máis? Outra vez? Outra vez. Un momento. Paquiño, para. Que? Algo extraño, non estou seguro. Volve poñer esa parte do final, cando saen. Aí, para. Por aí. Pódela poñer de novo? Eu fago o que vostede me diga, don Pablo. Para. A cunca, claro que sí. Que viu, don Pablo? Tiña razón, Paquiño, tiña razón. Eu? O que? Os detalles. Hai un feixe de detalles que se escapan a primeira vez que ves unha película. E cando van 20? Igual. Don Pablo, que foi o que viu? Conforme. Paquiño, podes poñer ese momento en que todos empezan a erguerse. A modo. Por aí. Lle por diante. Para aquí. Ves? Sí, a cunca do señor do Pico, eh? Continúa, Paquiño. Víchelo. O que, Pablo? Estáme desesperando. A cunca. Dalle un pouco para atrás. Ata aí. Diante. A cunca xa non está. Exacto. Desapareceu misteriosamente. Para min que alguén quixo facer desaparecer unha proba. E ese alguén... Quen foi? O culpable. Dalle para atrás, Paquiño. A modo. Aí está. Quen é ese? Álvarez. Fíxate na súa man. Vai directa á cunca. Despois de que pasa... A cunca xa non está. Álvarez. Álvarez. Contra. Iso é unha proba. Non querían un culpable. Témolo, Matilde. Témolo. Hai que chamar a Cuba. Sí. Agora mesmo. Acompaño. Quero falar eu co comisario Baldas.
Disimule, señora Otilia. Veño pedir o seu consentimento para falar con Dora aquí presente. Para sermos mozos como é debido e... Sí, moi ben, moi ben. Porque... Deixese de tanta leria. Pero, señora Otilia, por que non o deixa falar? Ti a calar. Escoite. Eu non sei se é bo rapaz ou non, por iso prefiro calar. Porque cando se xulga as persoas sen saber, pódese equivocar un. Señora, eu... Escoíteme ben. Dora é un desastriño, pero así e todo merece que a traten como é debido. E que non teña queixa ningunha súa. Oíu? Oín, señora. E a ver o que fai. Que esta é unha casa decente. E xa viron os dous. O que xoga con lume, acábase queimando. Así que xa o saben. Iso é que sí ou que non? Anda, cala. Ponte quieto, miliciano. Anda, ven aquí, ó. A ese Álvarez debíano castigar 2 veces. Por asasino e por botarlle a culpa a Moisés. Acabouse o negocio. Sí. Gracias a ti. Fixeches moito máis do que tiñas que facer. É un mérito compartido. Ás veces estas cousas teñen que pasar para saber quen son os amigos de verdade. Ti no meu lugar faría lo mesmo. Sabes que sí. E vouche pagar todo o que gastaches. Así teña que traballar 10 anos. E crees que me vas a aturar tanto tempo? Malo será. Pero polos cartos non te preocupes, Matilde. Seguro que atopamos outro xeito de resarcirme. E a que te refires con outro xeito de resarcirte, Pablo? Que non che pareza mal, pero con tal de que os dous esteamos contentos. Xa. E ti que necesitas para estar contento? Digo chu, se non o tomas a mal. Un pouco de compañía. Sabía que me ias tomar a mal, pero que conste que eu falaba de compañía profesional, compañía profesional. Xa, traballar. É logo que pensabas.